que se suma al final al tamarrazo. No sistema financiero está a orixen da crise. Está a culpa da crise. A banca privada foi e sigue a ser beneficiaria de axudas e incentivos públicos. Mentras se afoga a economía productiva e se recortan os servizos públicos, por exemplo, banco. Mentras a banca privada reparte incentes beneficios todos os anos, repartindo altas ganancias entre accionariado e directivos, roubanos o sistema financiero galego. Pretenden expoliar o aforro galego a gran escala e, ademais, estafan directamente o bolsillo o fruito de moitas dunha vida de moita xente, dunha vida de traballo de pequenos aforradores. A fraude das preferentes. Máis de 100.000 galegos afectados. O PP e o PSOE xa dende o goberno de Aznar son responsables políticos desta estafa das participacións preferentes e outros produtos financieros que colocaron masivamente os aforradores galegos. O BNG é a única organización política, a única, que está sacando a luz este roubo, informando os cidadáns e presentando iniciativas nas institucións. Que está facendo o goberno galego do PP? Chamarlle violadores da democracia aos afectados cando foron invitados polo BNG a presenciar o debate do Parlamento? Onde está a Caixa Solvente pública e galega? Onde está? Banca pública galega xa. Adiante co BNG. Con todos e con todas vos, Mónica Fernández, presidenta da AMPA do Colexio Ruxidoiro de Barbadás. O ensino é un dereito, un dereito. A administración competente ten que garantir un ensino público gratuito, de calidade e en galego. O Partido Popular quere converter a educación nun negocio. A suba das tasas universitarias, o incremento das ratios de alumnado por aula, a eliminación da gratuidade dos libros de texto ou a sustitución do profesorado de baixa son medidas que repercuten negativamente na calidade do ensino. En Galiza, Feijó foi o primeiro da clase nas políticas de recortes e agora o Partido Popular no Estado executa un ataque ás competencias nacionais galegas que nos impiden defender a nosa historia, a nosa cultura, o noso patrimonio e, en definitiva, todo aquilo que nos identifica como nación. Como nai, quero facer un chamamento á implicación activa nas asociacións de nais e pais, nas reivindicacións educativas, e xunto con toda a comunidade escolar participarmos na Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público. Só coa implicación de toda a xente conseguiremos un ensino público realmente xusto, con igualdade de oportunidades, libre, crítico, participativo e en galego. Con todas e con todos vos, María Seixo, da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública Galega, da Coruña. Compañeiros e compañeiras, a chegada de Feijóo á Xunta de Galicia marcou o comezo dunha campaña de acoso e derrubo da sanidade pública galega e do camiño cara a súa privatización. Dende o 2009 ata o 2012, os recortes orzamentarios á sanidade aprobados polo goberno do PP suman xa un total de 234 millóns de euros.
E se este saqueo económico está a supoñer unha degradación continua da atención sanitaria, a concesión do novo hospital de Vigo a un grupo de empresas nas que se atopan Acciona, Banca, Caixa Madrid, significa que as necesidades de saúde da poboación sométense aos intereses privados e aos beneficios empresariais. Agora, un decreto lei aprobado polo Goberno de España, amosando a ideoloxía máis reaccionaria posible, ignora a asistencia sanitaria como un dereito e reducea a unha simple mercadoría. Introduce fórmulas de repago e crea un imposto sobre a enfermidade que se ceba das persoas máis desfavorecidas e vulnerables. Frente a estas políticas, o BNG defende unos servicios públicos universais e gratuitos, financiados cos impostos, porque é nos impostos onde ten que pagar máis quen máis ten, e non no acceso aos servicios básicos, no que paga máis quen máis enferma e quen máis padece. Para iso, o BNG xa propuso unha alternativa de política fiscal, unha reforma fiscal progresiva que permitiría recadar 32.000 millóns de euros máis o ano. Pero nisto, PP e PSOE fixeron piña por outro modelo. Pero os homes e mulleres do BNG podemos demostrar que hai alternativas a estas políticas reaccionarias e neoliberales. E podemos combatelas, como ata agora, con iniciativas políticas e movilizacións sociais. En bloque podemos. Con todas e con todos vos, Marvina, da Plataforma contra a Incineradora de Eixo, e con Talleira en Mozón. Hoxe parece extraño que unha persoa da miña idade aposte pola Galiza rural. En moitas parroquias as nenas son as da miña idade. Os gobernos do PP na Galiza están lavando a cabo un xenocido silencioso e planificado do noso medio rural. Non haberá patria libre sen un agro forte. Non nos podemos creer a mensaxe de que este país é de vellos e que é pobre, de que só podemos vivir da caridade do Estado español e das esmolas da Unión Europea. A vida no rural sempre é Galiza. En as vilas e cidades, ás veces, non se pode decir o mesmo. O rural é rico, é independente. Galiza, cun goberno de seu, o rural tería man e capacidade para alimentar a todos os galegos que viven no país e os que marcharon. O BNG aposta sempre polo medio natural, mantendo en boas condicións con políticas económicas sustentables que vertebran e impulsan todo o potencial existente. O PP, pola contra, está botando a perder todo o patrimonio que nos legaron as xeracións precedentes.